espacio tratado con todo cariño, con respeto ao entorno, facendo que a xente poida disfrutar do espacio público que é seu, é o espacio democrático e pertence a cada unha das veciñas e dos veciños. As Neves está construindo un grande circuito peonil onde a xente pode desfrutar, pode moverse con seguridade. Estamos para celebrar que conseguimos, a través de ese financiamento que se objetivamente se concede aos concellos a través da Deputación de Pontevedra, teñamos conseguido transformar un espacio que estaba degradado. Se construye para as persoas, se construye en función da paisaxe e se é capaz de crear unha simbiosis espectacular entre a estrutura urbana e a estrutura natural.